Din que a esperanza é o último que se perde, e senón que llo digan a Escola de Verducido. Tras a reducción por parte da Xunta das unidades educativas presentes ata agora no centro, as familias puxéronse en pé de guerra porque crían que era imposible que a escola puidera sobrevivir con 31 alumnos e tan só 2 profesoras, algo que nas últimas horas cambiou grazas á matriculación dun novo neno. Supón unha esperanza, reabrir unha esperanza, unha nova matrícula coa baixa natalidade é unha moi boa nova para a escola, parece unha matrícula en infantil. Agardamos que dende a Xunta, que o xefe territorial, pois cambien de parecer, poder recuperar a nosa unidade de infantil. A comunidade escolar pide á Consellería de Educación que devolva a mestra de infantil ao centro, xa que consideran que a supresión desta praza fixa é unha medida estrutural. O ratio de 9,8 nenos por alumno mestre, nesta escola con 3 mestras, superaríamos ese ratio igualmente. Entón, creemos que se noutras escolas se manteñen 2 unidades de infantil con 18 nenos, non sabemos por que nesta non, agora que temos un neno máis. É unha medida estrutural que se tomou en base a unha falta de alumnos que non nos parece que sexa tan grave como mellor noutros centros. Non nos quedamos con aulas de menos de 8 alumnos. O Consello Escolar Estatal recomenda non pechar ningunha aula no rural con un mínimo de 8 alumnos e nós, dende o principio, cumplimos con esa base. As familias resístense e piden á Xunta de Galicia que reconsidere a marcha da mestra. Estamos agardando, porque sabemos que a semana que ven hai unha reunión onde se deciden as matrículas fora de prazo e onde agardamos que o neno que quere entrar na escola lle den a praza e dende aí só agardar e esperar se hai algunha rectificación. A ventaniña témola aí, de todos modos temos preparadas accións se a resposta é negativa. Pensamos en facer unha marcha pola escola pública e rural, a mellor dende Verducido ata Pontevedra. Temos cousas pensadas, mantemos a esperanza de que recuperar a nosa mestra e non sabemos, a ver que pasa. En Verducido non se renden e seguirán loitando, custe o que custe, pola ensinanza no rural e pola defensa da escola pública.